Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. В связи с этим, в соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции. Con estas palabras comezaba a invasión rusa a Ucraína. Imos ver que é o que pasou. Принято решение о проведении специальной военной операции. Cando Putin remataba de dicir esas palabras, tropas rusas entraban desde Rusia, Bielorrusia, Crimea e o Donbass por terra e aire con bombardeos en diferentes lugares, entre eles Kiev. O obxectivo desta operación sería desmilitarizar Ucraína e nestes momentos xa tería destruído máis de 80 estruturas militares do país. No momento no que as alarmas de invasión aérea soaban en Ucraína, miles de persoas comezaban a abandonar o país provocando atascos kilométricos. Os cidadáns diríxense cara ao oeste, onde se cree que as tropas rusas non actuarán. O presidente ucraniano pediu aos rusos que saian a manifestarse contra a invasión rusa. No país ruso, xa hai máis de 700 detidos por manifestarse en contra da decisión de Putin. Tamén hai que ter en conta que gran parte da poboación rusa crea que os culpables son os occidentais, dado que case toda a prensa está controlada polo goberno. Co mapa das zonas baixo control de Rusia poñemos fin a este vídeo especial. Na nosa conta de Instagram Planeta de Hoxe en Día Noticias ofreceremosles máis novidades.